O Concello de Ribeira instalará unha gaiola de exercicios no Piñeiral da Corna, en Palmeira. Responde así unha demanda da mocidade. O Executivo de Ribeira deu luz verde unha actuación destinada a instalar unha gaiola de exercicios no Piñeiral situado na Corna, nas proximidades do río Esteirón, na parroquia de Palmeira. Trátase dunha instalación moi demandada polos veciños cunhas dimensións de 6,6 x 5,7 por 4 metros, feita en aceiro galvanizado que consta de barras simples, escaleira inclinada a espaldeira, pórtico de anéis, barra de dominadas, escaleira horizontal, corda de trepa e barras triangulares. A adquisición da infraestructura comporta un investimento de preto de 7.000 euros e a empresa Movipax será encargada de suministrar e colocar o elemento recreativo. O fío desta noticia en relación á proposición dun grupo presentada a pleno para que o goberno municipal realice un estudo posterior para a pavimentación dun camiño situado na Rúa Esteiron, dende o Concello sinalan a inviabilidade da mesma ao estar enclavado dito vial en dominio público marítimo terrestre.